O Museo de Pontevedra xa custodia a obra Cumio de Castelao. A derradeira eleición do mestre chegou hoxe ao edificio Castelao, poñendo fin a unha viaxe de 9 días dende o centro Galicia de Bos Aires. De enorme ledicia, porque é chega a Pontevedra despois de moitísimo traballo, de moitísimos trámites, a obra Cume de Castelao, que vai estar durante 3 meses exposta aquí no museo, no edificio Castelao, onde se vai poder observar toda a obra completa de Castelao, o casi completa. Somos orgullosamente hijos de la emigración gallega en Buenos Aires, y así como esa emigración arropó a Castelao en su exilio político, hoy está aquí el cuadro para que todos los gallegos que lo deseen arropen su obra y la vengan a visitar. En Pontevedra, o cadro foi recibido cun amplo dispositivo de seguridade, medidas que se aplicaron tamén ao seu traslado. Ademais, a súa chegada ao persoal do Museo de Pontevedra inspeccionou a pintura para comprobar que se atopa nas mesmas condicións que cando partiu da Argentina. Es una satisfacción poder abrirla y ver que la obra está en perfectas condiciones. Y ahora, pues ya nuestra parte, lo que hacemos en la rutina de lo que es todas las obras, ¿no? Le haremos un seguimiento constante, vemos que la obra no va a sufrir ningún tipo de cambio, la sala está climatada para eso, y bueno, pues ahí estaremos hasta que la despidamos en septiembre. A derradeira eleición do mestre poderá visitarse no edificio Castelao a partir do 25 de xuño. Permanecerá en Pontevedra ata o 27 de setembro, cando regresará a Bos Aires. Ao seu redor, a Deputación ten deseñada unha ampla axenda relacionada coa obra e o legado do seu autor. Afondar no nome de Castelao, na figura de Castelao, esa figura poliédrica como artista pero tamén como político. Segundo, afondar na memoria histórica. E terceiro, algo que para nós e para os nosos irmáns argentinos tamén é moi importante, falar do fenómeno da emigración. Os que cheguen aquí, que se impresionen tamén con esta obra e no contexto na que vamos expoñer, pois con algunhas das obras que a fixeron, o sea, que fixeron posible, que deron orixe a súa materialización. Entre os días 22 e 23 de xuño celebrarase o seminario Arte, Exilio e Memoria, Castelao, a derradeira lección do mestre e a emigración galega en América. O 27 está programado un concerto da Coral Polifónica de Pontevedra e o 28 conmemorarase o plebiscito do Estatuto de Autonomía de Galicia do 1936. E en agosto, o día 17, lembrarase a figura de Alexandre Bóveda polo 90 aniversario do seu fusilamento con motivo do Día da Galicia Mártir, episodio que recolle o cadro de Castelao. Ademais, haberá visitas guiadas, obradoiros infantis de verán e actividades complementarias da man da Fundación Bóveda e Castelao.